O candidato do PSDG-PSOE, Fran Pérez, segue coa súa folla de ruta de cara a preparar a súa chegada á alcaldía de Noia. Hai uns días mantiña unha xuntanza de traballo co tamén cabeza de lista dos socialistas á alcaldía de Santiago e actual alcalde, Xosé Sánchez Bugallo. No transcurso da mesma analizaron unha futura cooperación entre os dous municipios en temas comúns relacionados coa promoción turística e económica. Fran Pérez destacou o feito de que Noia, pola súa proximidade con Santiago, a menos de 20 minutos, debe aproveitar este feito, tratando de atraer a moito dese turismo que se achega cada ano á capital de Galicia, a través da potenciación da ruta do Camiño de Santiago, que pasa por Noia, e que nos últimos anos está a experimentar un enorme auxe. Durante a xuntanza tamén analizaron outros aspectos importantes para os dous concellos, como a necesidade de integrar a Noia na área metropolitana de Santiago, o que permitirá mellorar tamén a conexión entre ambas localidades e a frecuencia do transporte público, algo que sen dúbida redundaría na mellora dos servizos para os dous concellos.